Ben nestes cursos coas profesoras, profesores, compañeiros e compañeiras que tivemos. Por desgracia, vémonos obrigados a deixar este centro e dar un paso adiante cara a unha nova etapa. Que non estivemos toda na mesma clase, sempre estaremos todos xuntos. Todo o que pasamos neste lugar únenos. Daqui levamos os recordos que nos van a acompañar o resto da nosa vida, como os talleres de infantil e o primeiro ciclo. As videochamadas durante a pandemia, que se facían eternas. As excursións en cuarto, o teatro de sombras en sexto. E moitas excursións como a picnic en infantil, onde nos ensinaron as saberes de combate en paz. A visita ao FP Innova e a saída á Illa de Ons, en quinto, e as médulas, o noso último viaxe como promoción de sexto a Carrucedo, en Castilla e León. Todo isto non sería posible sen as mestras e mestres que nos acompañaron durante todos estes anos. Sempre recordaremos a Tana e o seu famoso la hemos liado, pollito. Arandi, coa súa creatividade e a súa paixón pola lingua galega. Os pitos que incubamos con Cris, a quen lle guardamos moito cariño. A Manu, o director e os seus, hai que confiar en el proceso. A Jacobo Casas cos seus bailes para entrar en calor. A Leti, que nos amenazaba con converterse nun ogro cando a facemos enfadar. Os mercadiños que Elena Silvoso nos organizaba na clase. Tamén recordaremos as filas que Paula nos mandaba facer para corrixir. E a Mercedes, co seu semáforo do ruido e os vídeos de Happy Learning. Tamén a Elena Ríos e o seu tarro de pompóns que nunca fomos capaces de encher, máis ao seu micrófono escondido. A Asu, sempre animándonos a usar o Cambridge Dictionary en vez de dicirnos ela como se escribe. As míticas frases de Laura Bucide: la carne de burro no es transparente. E os seus: se empieza por mayúscula y se acaba en punto. A Sonia e o seu ultimátum. A clase non acaba ata que eu o diga. A Nair, que nos deixaba escuchar música se estábamos relaxados. A Sheila, creadora dos Cero Cerotes, sempre recordándonos a importancia de respetarnos entre nós. O importante que é. A Vanessa, coa súa frase favorita. Dito isto, e o seu interese polo chisme. Ao noso rei Óscar, quen nos aconsellou que pañéis levar a Ons, larga vida para él. A Emma e os seus exercicios de Paco e Lola, recordándonos sempre que usemos o sentido común e non levemos cervecitas a Ons. A Mónica, que sempre nos animaba a mezclarnos, nenos con nenas en todos os seus bailes. A Celia, quen tamén insistiu nos grupos mixtos e demasiada paciencia con... A Marga e as súas deliciosas chuches e gran cariño. Tamén a Marisa, que sempre nos ponía fantásticas películas. Tamén a Marisa, que sempre nos ponía fantásticas películas. A Inés, que sempre está disposta a axudar no que faga falta. Grazas por intentar limpar o baño dos nenos do terceiro ciclo. Sabemos que non é un labor fácil.
Mónica, a secretaria, que tamén desenvolve labores na enfermería e nos trae as pastillitas para... Por último, también gracias a OAMPA, o que nos regaló un talonario de rifas a cada uno para poder abaratar Las médulas. Perdón, se en algún momento vos desesperamos e agotamos a vosa paciencia. Nunca foi con mala intención. Aos de quinto, preparadvos, xa que sexto é un curso maravilloso. Cargade as pilas no verán e volvede dispostos a aproveitar ao máximo o voso último ano no Santomé. Esperamos. Votaremos en Santomé